O Estatuto de Autonomía de Galicia. O Estatuto de Autonomía de Galicia define os dereitos e deberes dos cidadáns galegos, as súas institucións, competencias e relacións. Tamén fixa uns símbolos de identidade: o himno, a bandeira, a lingua. Pero antes, un pouquiño de historia. A vocación do autogoberno de Galiza remóntase a finais do século XIX. Movementos como as Irmandades da Fala en 1918 demandaron a autonomía integral galega. Ao chegar á Segunda República defendeuse a autonomía para Galicia. Foi así que no 1936 elaborouse o Estatuto Galego. O que impediu pechar a porta que se abriu no 1936 foi o golpe de Estado de Franco do 18 de xullo dese mesmo ano. Durante os 40 anos de ditadura franquista, España viviu un período de centralización política e moita censura lingüística, cultural, televisiva, etc. Durante este tempo, as comarcas non tiñan autonomía política nin administrativa, e calquera intento de descentralización era impedido polo franquismo. Despois da morte de Franco no 1975, o inicio da transición democrática comezou. Aínda que o proceso de elaboración e aprobación dos estatutos de autonomía implicou complexas negociacións, abriuse a posibilidade de conceder autonomía ás distintas rexións e nacionalidades de España. Foi o 6 de abril de 1981 cando se aprobou o novo texto estatutario e recuperouse Galicia como nacionalidade histórica. Volvemos ao presente. O Estatuto de Autonomía de Galicia está dividido en 57 artigos. Vou vos por uns exemplos. O artigo 1 bautiza Galicia como nacionalidade histórica e con acceso ao autogoberno. O artigo 2 fala do territorio galego, das súas provincias e da súa organización. O artigo 5 di que o galego é a lingua propia de Galicia, mais que tamén é o castelán unha lingua oficial. O artigo 6 describe como é a nosa bandeira, que temos escudo e himno. Segundo varios artigos, pero sobre todo o 9, en Galicia temos unha serie de institucións que axudan ao pobo galego a realizar determinados traballos económicos, políticos, sociais, educativos, culturais, científicos, etc. Entre as principais institucións galegas están o Parlamento de Galicia, que representa o pobo. É o órgano lexislativo e conta con 75 deputados escollidos cada 4 anos. Este elabora e aproba leis, aproba orzamentos e controla a actividade do goberno. O Parlamento de Galicia tenta incentivar a participación cidadá. Isto comprobámolo en que Galicia é unha comunidade na que os cidadáns poden levar a cabo a iniciativa legislativa popular, que consiste en que con 10.000 firmas poderase aprobar unha lei. Galicia ten outras moitas formas de participación política, como referendos, que, por certo, as próximas eleccións do Parlamento de Galicia serán o 18 de febreiro. Pero para que estas eleccións sexan democráticas teñen que cumprir unha serie de requisitos: sufraxio universal, pluralismo político, periodicidade e liberdade. Todo isto é importante para conseguir avanzar cara a unha forma de goberno xusta e vivir armónicamente. Por certo, este é o Parlamento de Galicia, situado en Santiago de Compostela. A Xunta de Galicia dirixe a política galega e actualmente está formada polo presidente Alfonso Rueda e polos conselleiros e conselleiras, que tentan desenvolver a comunidade en diferentes áreas como infraestruturas, facendas, sanidade, educación. E, finalmente, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que se encarga do poder xudicial do territorio. Moitos políticos cren que o Estatuto de Autonomía de Galicia precisa dunha reforma, ou outros que está incompleto. Que opinas ti? Aquí vos deixo as fontes de información.